declarada oficialmente expoeta, xa quedo moito máis tranquila. O que tal hai na música galega? Con este título me convidan hoxe aquí como DJ Lara Tigre, que é, como dicían elas, como presento un programa dende hai 2 meses na Radio Galega Música, no que soaron alrededor de 150 grupos, non? Nestes 2 meses, así que intentarei cumplir con ese convite e cos 15 minutos asignados, porque, como sabedes, hai música en galego para moitos minutos máis. Fareino pensando no futuro que procuramos e para iso centrareime no presente. Falareivos de grupos ou de persoas que acaban de sacar sinxelo ou disco ou que o sacarán en breve. Ainda así o abano é amplo, así que fareino en diálogo coa miña xeración, centrándome naquelas sonoridades que máis escoito cando non traballo, procurando aí ese futuro que hoxe nos convoca. Porque, aínda que haxa moito máis na música en galego do que eu poida contar en 15 minutos, pareceme que a mellor forma de facelo é dende a paixón. Do primeiro álbum de Musel, un dos proxectos do mozo da Coruña, Óscar Vilariño, que quero utilizar para falar da importancia da presenza do galego nos novos circuitos musicais. Óscar, a máis de Musel, ten agora en activo outro grupo que se chama A veces Ciclón e que comparte con Marcos Cunquera, dun grupo valenciano, Betonícer, e con Xavi Muñoz, que é un músico que acompaña a francesa Letita Xavier, que, tiña un grupo antes que era Estereolab, non? É un grupo estatal e internacional cun só membro en galego, Óscar, a veces Ciclón, que ten cancións en galego e que cantan cancións en galego. Óscar Amais forma parte do proxecto Nave 1839, antes Casa Tomada, na Coruña, que é un espazo central xunto co Liceo Mutante de Pontevedra para unha mocidade atenta á música de hoxe e creadora da música de hoxe en Galicia, pero en boa parte castelán falante e que toma o inglés e o castelán como idiomas para se comunicar musicalmente. E onde a figura, a importancia da presenza de figuras como Óscar Vilariño ten para min unha importancia de futuro, a de activar o galego dentro de Galicia en espazos de efervescencia cultural onde non é lingua maioritaria. Está realizado por Prenón, que é o laboratorio de luz, que así lle chaman, outras dúas persoas que me parecen importantes tamén a ese nivel, que son Mar Catarina e Rubén Domínguez. Son músicos os dous da Arousa e do Grove, participan de diferentes proxectos bilingües, pero que alentan a creación en galego nas formacións das que participan. Por exemplo, o grupo de Carballo Chicharrón, que editará o seu vindeiro disco en galego. Tamén Pantis, que é a formación en solitario de Rubén Domínguez, que é quen fixo tamén a sintonía de Onda Vital, editará disco en galego nos vindeiros meses. Mar Catarina comparte con algúns membros do outro grupo que se chama Monstro, un grupo que tamén fai música en galego que se chama Esposa, que tamén quitaron sinxelo últimamente, non? Monstro, por exemplo, pertence ao selo ourensán, agora que se chama Discos Porno, que tamén é maioritariamente non en galego, pero nese grupo sí comezan a utilizar o galego nas súas creacións. De Ourense tamén nos chegan boas noticias para o pop, que os amigos dos músicos, por exemplo, están a gravar disco,
Estes días editou novo artefacto sonoro o músico de Kings, Melón, Emilio José. É un ensaio músico político, o de Emilio José, que co título de Agricultura Libre reúne nun disco triple en reintegrado unha serie de creacións que andou argallando na súa casa nos 3 últimos anos. É un disco triple en reintegrado, nunha opción minorizada, dentro dunha lingua minorizada, sai acapar a atención non só da prensa galega, senón da prensa estatal. É unha opción que tamén utiliza no reintegrado Caxade, a banda do noso Caxade, con membros da Magnific Band dos Homes en Medo, de Orquestros Modernos, tamén en Caxade, e que publicarán na vindeira semana, penso, A Danza dos Moscas ao vivo, que é un disco que Caxade gravaron xunto coa banda de música da Bandeira. Son máis de 60 persoas nese disco a facer soar xuntas o galego. Caxade, a máis, este decembro representarán a Galiza na Eurovisión das linguas minorizadas. É un grupo que xorde nun Vigo no que hai voces tan novas como Alba María, ben, acabades de escoitar, non? No que tamén hai persoas a construir espazos para a creación en galego contemporánea. Por exemplo, o Algalab de Valadares ou o Club Charentón, onde escoitarmos as nosas presentadoras de hoxe al lado, e onde participa na creación esta voz de cinta adhesiva, que é a cantante Silvia Penas, que con este proxecto leva a súa escrita persoal, digamos, á música, non? Adhesiva tamén anuncia en segundo traballo para os vindeiros meses e comparten atención ao audiovisual como parte do seu espectáculo e tamén un dos membros con outro grupo de Vigo que son os retrofuturistas Camarada Nimoy. Os Camarada Nimoy veñen de publicar tamén segundo disco, Alucinacións acústicas. Nel podemos sabermos como soarían as desaparecidas dunas de Samil ou como soará un novo día en Vulcano, non? Pero é un grupo que fai música instrumental e aínda así non deixa dúbida da súa aposta polo galego. Un grupo ao que atenden Camarada Nimoy, un grupo ao que atenden públicos diferentes e que se cada pode servirme de exemplo dunha fronteira que hai que romper, que é a da presenza da lingua galega nos festivais máis internacionais do país. Camarada Nimoy, Rubén Domínguez, de quen vos falei antes, con Pantis ou Fluzo, de quen logo vos falarei, fixeron soar o galego, por exemplo, no Washing, o festival que se celebrou nos últimos 2 anos en Compostela. Caxade ou Sunrá fixeron no Sinsal San Simón, pero non hai moitos máis exemplos para falarnos dos festivais internacionais. Quen cantou en galego nas últimas edicións do Festival do Norte, do Por América, do V de Valarés, do Sereas e Piratas, por exemplo, non? Por que non ter Butalina antes dos Undertones no V de Valarés? É un exemplo para calquera dos festivais, hai grupos en galego que encaixan perfectamente no programa. Terbutalina tamén sacaron disco, preséntano este sábado aquí, neste escenario, e se vides en camisa ou en vestido de flores, regalamos un CD. Volvemos aos festivais. Da outra banda, están os festivais, digamos, construídos dende o voluntarismo, o asociacionismo, dende a militancia, que apostan pola música en galego e que nesa medida utilizan a lingua como un xénero musical. Son os espazos que manteñen esa aposta polo galego todo o ano e polos que xiran boa parte dos grupos en galego e polo tanto que manteñen a eses grupos en boa medida. Pero vai a lingua o xénero musical. Poden soportar todo estes festivais,
Penso que, por exemplo, nun exemplo, que un grupo que foi moi do meu gusto, como a The Omens, parecía non encaixar en ningún dos dous circuitos. Ou boa parte do hip hop en galego, que circuito ten? Ou como pode dialogar entre sí, en algún momento, non? Digamos. Creo que é importante apostar, como sexa, por esa presenza do galego nos festivais de masas do país. Senón, se cadra, a música pop ou rock en galego que compartamos, con isto quero dicir que non sexa común as galegas e galegos, galegofalantes ou non, por máis que poida seguir viva, é xa tamén memoria. Sexamos galegofalantes ou non, sabemos desde do Barro, dos Resentidos, da música do Xabarín Club, do Bravú, non? Pero agora, na última edición do Noroeste Pop Rock, na versión expandida por Prazas, na Coruña, o remate do concerto que os roqueiros de Sigüello Familia Camaño ofrecían no mesmo escenario que o grupo de Canaloas, coruñés que canta en inglés, ou que o asturiano Pablo and Destruction, a un dos membros da nova corporación local, un mozo dixolle: tío, que ben, non sabía que se podía facer isto en galego. Que en 2015 a un mozo lle pareza extraño, non? Ou lle sorprenda, non? Que se faga rock en galego é triste, non? Isto que escoitamos, Familia Camaño tamén sacarán disco nos vindeiros meses. E isto que escoitamos agora é Flufa. Aquí podíamos falar mesmo da excelencia nas letras, da fonética, da enerxía de velo actuar. Citaba antes como unha das poucas voces que soou en galego no Washing, e para mí foi un orgullo escoitalo e poder dicir que o mellor ou un dos mellores concertos do Washing foi en galego, porque tamén estaban todos eses rapazada de grupos que cantan en inglés ou en castelán, estaban flipando igual que a min, non? A outra formación do Heavy, Malandrómeda, sacará disco dobre tamén en breve, exixindo yo o selo co que traballa que calquera comunicación do grupo sexa en galego. Son apenas algunhas reflexións, algúns exemplos, hai moitos máis, un brinde polo futuro, con todos eles, con todas vos, e agardo que vos fagades unha pequena idea do que tal hai na música en galego, ainda que sexa pequena. Deixo vos con Flufa.